que este soño é necesario para un soño. Cando un país se ergue para soñar, porque a esperanza aloumiña as nosas almas, por iso estamos resoltos para loitar. Camiñaremos coa forza que nos une, Galiza enteira nunha mesma canción. Compartiremos solpores e amenceres, de nós pra nós, que viva a nosa unión, porque entre nós teremos que facelo, porque de novo debemos comezar, porque esta matria non atura máis olvidos, seremos nós no bico dun cantar, por nós, pra nós, en nós, por sempre nós, con nós, no mesmo corazón, por nós, pra nós, en nós, por sempre nós, con nós, no mesmo corazón. O sentimento de ser todos o mesmo, a rebeldía de erguerse traballar. Somos o mar que derruba súas cancelas, cambiar a historia coas nosas propias mans, porque non caben en nos máis desesperos, porque debemos ser todos unha voz, porque Galiza non atura máis silencios, por nós pra nós, en nós por sempre nós, por nós, pra nós, en nós por sempre nós, con nós, no mesmo corazón, por nós, pra nós, en nós por sempre nós, con nós, no mesmo corazón. Para tanto que si non... Si non saídos no carro. Ben, bon día. Esta conferencia de prensa para dar conta da reunión que acabamos de ter a representación da CIGA do seu secretario xeral, Paulo Carril, do membro da Executiva Confederal
Paco Sío, para abordar unha máis, porque xa temos falado con anterioridade disto e, de feito, o resultado é o que hoxe presentamos, para falar da reforma do sistema de pensións que está enfrontando o Goberno, de pôr en común unha avaliación do que significa e tamén de presentar unha proposta alternativa que neste caso se materializa pola vía de emendas que o BNG registrará o proxecto de lei do Goberno. Xa temos avanzado, e niso hai coincidencia entre a Confederación Intersindical Galega e o Bloque Nacionalista Galego, que entendemos que esta reforma é profundamente lesiva para os intereses dos traballadores e traballadoras do noso país. E é, para empezar, porque non só non reverte, sino que consolida os aspectos máis agresivos das reformas anteriores, particularmente pois manter a idade de xubilación aos 67 anos, ou manter tamén o período de cómputo en 25 anos, pero tamén porque mesmo representa novas ameazas pola vía, por exemplo, de que apareza un novo mecanismo de equidade interxeracional que figura no proxecto, aínda que non está definido, que iría sustituir o factor de sustentabilidade do Partido Popular, é dicir, o Goberno presume de que elimina este factor de sustentabilidade que era moi negativo para as pensións, mas ao mesmo tempo avanza que o sustituirá por este mecanismo de equidade interxeracional que acabará tendo efectos similares. O propio ministro fai referencia a que, dado que a xeración do baby boom somos unha xeración moi numerosa, que só ficarían dúas alternativas para garantir a sustentabilidade do sistema, e é que ou que traballemos máis ou que cobremos menos. O que fai, ao fin e ao cabo, o Partido Socialista, o Goberno do Partido Socialista e de Podemos, nesta nova volta ao sistema de pensións é precarizar e é tomar de novo unha vía que non é adecuada. En vez de actuar pola vía de aumento dos ingresos, e hai mecanismos para facelo, podemos pensar na reducción da xornada laboral sen reducción de salario, na creación efectiva de emprego, no fomento dun plan de emprego juvenil que realmente lle dé saída á incorporación de xente nova ao mercado laboral, suporía máis ingresos para a Seguridade Social, o incremento dos salarios, que tamén suporía maiores cotizacións, ou mesmo a loita efectiva contra a fraude fiscal, unha fiscalidade máis progresiva, porque non hai nada que impida que as pensións se nutran tamén dos recursos que chegan ao Estado por esa vía. En vez de facelo pola vía dos ingresos, pois o que os gastos dos recortes. Polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego, e nisto plena concordancia coa posición do primeiro sindicato deste país, da Confederación Intersindical Galega, o que imos facer é enfrontar estas novas medidas que no fondo son de recorte do sistema de pensións do Partido Socialista e de Podemos, por la vía, no noso caso, de presentación de emendas que eu quero, sin entrar no detalle que tedes por escrito, quero sintetizar en 6 elementos. Por unha parte, recuperar a idade de xubilación aos 65 anos. Isto entendemos que é fundamental. Sabedes que a política que hai detrás desta lei non é xa consolidar a xubilación ordinaria aos 67 anos, sino fomentar o que o ministro denomina xubilación demorada. É dicir, fomentar que a xente se manteña traballando máis alá da idade legal de xubilación.
e aplicar, ademais, incentivos con recursos públicos para que iso sexa así. Isto parecenos un despropósito, porque, tendo en conta que hai 40% de paro xuvenil, fomentar que a xente se manteña máis alá da idade legal de xubilación nos postos de traballo significa automáticamente dificultar a entrada de persoas novas no mundo laboral. Por lo tanto, queremos que se elimine ese incentivo á xubilación demorada e, pola contra, que se recupere tamén a xubilación anticipada, é dicir, que se vai a unha xubilación anticipada sen penalización, porque actualmente se mantén e mesmo se incrementan casos esa penalización, que, do noso punto de vista, debería ser a partir de 35 anos cotizados. Por tanto, fomento da xubilación anticipada sen penalización con 35 anos cotizados. En terceiro lugar, a ir a un período de cómputo de 10 anos a escoller polo propio traballador ou traballadora. Sabedes que na reforma anterior se pasou de 15 a 25 anos, mas o propio ministro avanzou non só nos medios de comunicación, na Comisión do Congreso de Traballo e Seguridade Social, que a súa idea era estudar o aumento do período de cómputo até os 35 anos. Claro, isto suporía para moitas persoas, dado, digamos, o escenario de desemprego e de dificultades para acceder ao traballo, para moitas persoas xa sería a totalidade da súa vida laboral e suporía un novo recorte práctico na cuantía das pensións. Non só imos a enfrentar esa hipótese de que se aumente o período de cómputo, sino que defenderemos que se baixe a 10 anos e que o traballador ou traballadora poda escoller cales son eses 10 anos. En cuarto lugar, queremos que se recupere a xubilación parcial. A xubilación parcial que se pode producir entre os 60 e os 65 anos, que sería, ademais, unha medida que contribuiría a fomentar o emprego, a dar máis opción de emprego, particularmente a xente novo, o emprego xuvenil. Alegamos tamén para que se elimine toda referencia ao mecanismo de equidade interxeracional, ao que antes facía referencia, polo efecto perverso e de recorte na práctica que vai supor este mecanismo no caso de ser posto en práctica. E, por último, tamén faremos fincapé en que se aumenten as pensións mínimas até equiparalas ao 60% do salario medio. Creemos que esta é unha medida esencial. Entre os elementos positivos aos que fai referencia o Goberno está, por un lado, a eliminación do factor de equidade do factor de sustentabilidade, que xa vimos que o pretenden sustituir por este mecanismo de equidade, e está, por outro lado, a revalorización das pensións. E a nos parecenos positiva a revalorización das pensións co IPC. Pero iso é unha medida parcial se ao mesmo tempo non se actúa sobre as pensións mínimas, que quero lembrar, ademais, que non só é unha reclamación social importantísima, sino que é un compromiso que tiñan nos seus programas electorais os partidos que conforman o Goberno do Estado e no programa do Goberno de coalición. Un compromiso que están incumprindo, subir as pensións mínimas até equiparalas o 60% do salario medio, por certo, na mesma liña do que debería ser feito co salario mínimo interprofesional para cumplir os criterios da Carta Social Europea. En todo caso, subir ese salario, subir esas pensións mínimas significaría reducir as brechas que neste momento existen, e non sempre facemos fincapé que son dúas fundamentais. A brecha de xénero permitiría reducir a brecha que existe entre homes e mulleres nas pensións, mas tamén a brecha territorial. A brecha que existe entre un país como Galiza nas súas pensións e o conxunto do Estado español, non digamos xa aquelas comunidades que teñen as pensións máis altas, como pode ser o caso de Madrid ou o caso do
País Vasco. Quero lembrar que Galicia é a segunda comunidade coas pensións máis baixas e que a provincia de Ourense é a provincia de todo o Estado español coas pensións máis baixas, pouco por riba de 800 euros e máis de 500 euros menos que a media de Madrid. Por lo tanto, é un criterio fundamental esta subida das pensións mínimas. Hai outros elementos que, desde logo, nos parecen esenciais, que vedes recollidos tamén nas emendas, sobre os que faremos fincapé, elementos tamén como que calquera medida que se adopte neste ámbito teña en conta o conxunto das entidades, colectivos e organizacións que traballan para mellorar as pensións. Para empezar, os colectivos de pensionistas, os que non se lles consultou, pero tamén os sindicatos que teñen a condición de máis representativos no Estado español, entre eles a CIGA, que tampouco foi partícipe nese tan cacarexado diálogo social do que fala o Goberno. Doulle paso a Paulo Carril, secretario xeral da CIGA, e despois, en todo caso, tamén a vosa disposición para o que quixerades preguntar. Obrigado. Moi bo día. En primeiro lugar, agradecer ao BNG a disposición a trasladar ao Congreso dos Diputados as propostas que a CIGA temos con ocasión do trámite do proxecto de lei de reforma das pensións, porque é e ten sido para nós esta reivindicación fundamental nos últimos anos e que está moi presente hoxe para poder afrontar unha salida galega xusta da crise. Temos que ter en conta, como se dicía, que a pensión media en Galiza está moi por baixo da pensión media do Estado, está 84 euros por baixo da pensión media que hai no Estado español, 415.310 persoas pensionistas en Galiza teñen unha pensión inferior aos 736,34 euros, a poboación con máis de 65 anos, a cada de media 28,9 anos cotizados, moi lonxe dos 36,9 necesarios para acceder a unha pensión máxima. E entendemos, ademais, que a pensión media dunha traballadora galega é 300 euros menor que a pensión media dun galego. Por lo tanto, no reparto da miseria que como pobo galego, e en particular na gran parte deste reparto da miseria, teñen as mulleres galegas, entendemos que é necesario que se trasladara ao Congreso dos Diputados, como o BNG ten a ben facer, reivindicacións que temos con motivo do acordo das pensións que se firmou o pasado 1 de xullo e que para nós entendemos é lesivo, pero insuficiente. Lesivo porque non ven a afrontar as medidas que poidan resolver esta situación que gráficamente acabamos de recordar e, por outro lado, porque non veñen a correxir e a anular nin a derogar a reforma das pensións. Hai unha mentira moitas veces repetida que parece que se convirte en verdade, que o atentado ao sistema público de pensións tivo lugar coa reforma que fixo o Raxoi no ano 13. Hai que lembrar que no ano 2011 prodúcese unha reforma, lembradevos aquela reforma que levou a que o 27 de xaneiro do 2011 fixéramos unha folga xeral en Galiza contra o que significou o que hoxe é que teñamos un retroceso nas pensións importante, que foi, como se decía, impoñer a xubilación aos 67 anos e incrementar aos 25 o período de cálculo necesario para ter unha pensión e borrar absolutamente do mapa a posibilidade da xubilación parcial, que estaba sendo unha medida de creación de emprego inmillorable. Preocúpanos, ademais, que se faga esta primeira reforma a través do diálogo social, unha vez máis, anulando os órganos institucionais lexítima e legalmente constituídos e existentes onde se deberá de abordar un asunto como este, que son os diferentes ámbitos institucionais. Volves a utilizar o diálogo social como vía para anular a participación de todos os axentes que teñen dereito a estar, entre eles a CIGA, pero tamén de máis entes e de máis organizacións que tiñan que participar,
e ademais tamén faise para volver de novo a dulcificar unha lesiva medida que non garante unhas pensións públicas de futuro dignas, que dá ás costas as reivindicacións non só que a CIGA temos convocado, sino milleiros de pensionistas que reclaman unhas pensións dignas, como tamén un diálogo social que está a servir para xustificar os incumplimentos programáticos. E preocúpanos que se faga así, con estas formas, para darlle realidade a un fondo, que é o de abordar a axenda que a Unión Europea exixe para poder acceder aos fondos europeus. Preocúpanos que esta é a primeira parte da reforma das pensións. A segunda está por vir, de acordo ao que coñecemos das recomendacións do Pacto de Toledo. Por lo tanto, do noso punto de vista, parécenos que é necesario que poida este debate estar no Congreso dos Diputados e, sobre todo, poidamos tamén recordar varios datos interesantes para situar da importancia que ten o porqué estas enmendas son necesarias. O gasto medio na Unión Europea en protección social, cos últimos datos que se conocen, é do 27,4% do Produto Interior Bruto. No Estado español é só do 23,1%. O gasto en pensión na Unión Europea medio está no 10,9% do Produto Interior Bruto. No Estado español está no 9,8% do Produto Interior Bruto. Por lo tanto, é unha evidencia que hai tamén unha distancia enorme respecto de cal é a porcentaxe do gasto que en pensións se fai. E, por último, non é posible abordar unha reforma das pensións para crear un sistema público auténtico que garanta unhas pensións mínimas, se non é atendendo a estas enmendas, se non se deroga a reforma laboral. Porque o fundamental, e como din todos os estudios, e nos temos, había dos cotizantes e dos ingresos do sistema dos cotizantes, por lo tanto, das persoas traballadoras, é fundamental para evitar que efectivamente haxa declive e haxa déficit no sistema público de pensións. E, por lo tanto, derogar a reforma laboral é fundamental para que se poida crear emprego digno. E que cese tamén o intento continuado que se perde nos tempos e que practicaron todos os gobernos de utilizar a reducción das cotizacións á Seguridade Social como un mecanismo que atrae, supostamente, e fomenta o emprego cando realmente o que está é cavando a tumba da estabilidade do sistema público de pensións. Por lo tanto, e máis nun país como o noso, onde a emigración juvenil é un gran drama do que non vale lamentarse nin chorar, sino actuar e dar solucións, a nós parécenos que medidas como é a de recuperar a xubilación parcial non é só despenalizar grandes carreiras de cotización, despenalizar o dereito a ter unha vida digna cando tes unha idade, sino que tamén é facer xustiza con moitas profesións. Hai que lembrar que en Galiza morren máis persoas traballadoras que na media do Estado por conta dos accidentes de traballo. Por lo tanto, eso moitas veces ten a ver, ou sempre ten a ver con falta de medidas de seguridade, pero moitas veces ten a ver tamén coa grandes carreiras de cotización e con edades que non son adecuadas para determinadas profesións. Por lo tanto, de calquer punto de vista, a xubilación parcial é un elemento para nós fundamental, clave e determinante. E, por último, non se nos pode castigar a unha sociedade se pensamos que os avances tecnolóxicos deberan de conducirse a que houbera unha millora no benestar das persoas. O avance tecnolóxico e a millora na esperanza de vida non pode convertirse nun elemento que castigue e que, por lo tanto, teña algún mecanismo de equidade interxeracional que, por moito que lle cambien os nomes e utilicen conceptos así e denominacións tan rimbombantes, non deixa de ser un castigo a que, canto máis anos vivamos, estamos condenados a vivir pior, porque as pensións pretenden que se convirtan precisamente con eses elementos de agravamento pola esperanza de vida en menos pensión, como é a lógica coa que actúa ou coa que quere actuar o mecanismo de equidade interxeracional. Obrigado. Se hai algunha pregunta? Non.
Pois entón, obrigado e até a próxima.